Bueno, buenas tardes a todos. Vamos a continuar, ¿verdad?, con la sesión de esta tarde y vamos a comenzar con la primera presentación, con el primer invitado, que es el profesor Juan Picos. Bueno, pues la verdad que para mí es un honor presentar a esta persona, porque él es un forestal insigne en nuestra profesión, es una persona muy conocida, con un currículum impresionante. Es ingeniero de montes por la Universidad Politécnica de Madrid y tiene una muy amplia actividad docente y profesional. La verdad es que, bueno, pues él ha ejercido docencia en la Universidad de Vigo, donde actualmente es director en la Escuela de Ingeniería Forestal de Pontevedra, de la Universidad de Vigo, y también ha sido secretario de la propia escuela durante un periodo dilatado, ¿no?, de tiempo, 6 años. Sí. Al mismo tiempo, pues él completó también su formación en la Universidad de Brno, en la República Checa, y tiene pues una amplia, como he dicho, esta experiencia investigadora también a través de numerosos proyectos de investigación, algunos también de ámbito internacional, y ha ejercido también pues las actividades relacionadas con el colegio nuestro profesional de ingenieros de montes y formado pues parte de un montón de comisiones. Ahora mismo eres vocal también de la Sociedad Española de Ciencias Forestales, ¿no? Formas parte del comité directivo, de la Junta Directiva. Bueno, pues como digo, es un honor para mí de hacer esta presentación, además de un entrañable amigo, y es un placer poder presentarte y cuando tú quieras, Juan. Bueno, muchas gracias, Antonio. Moitas gracias e boas tardes a todos e a todas, e moitas gracias tamén ao Consello da Cultura Galega, nomeadamente ao profesor Díaz Fierros, por terme convidado a falar neste coloquio, nestas xornadas, verme xa no tríptico, rodeado tanto polos ponentes que me antecederon como os que van vir tanto hoxe como mañán detrás de mí, supón un honor, xa que, bueno, pois, de moitos deles durante os meus anos profesionais fui intentando aprender o máis posible, todos foron enormemente inspiradores para min, co cual, bueno, pois vou xugar un pouco, digamos, o honor que obviamente persoeiros tan importantes que me antecederon e me van seguir xa falaron deste tema. Tamén van coincidir que algunhas das diapositivas que eu trouxen xa foron, mesmo as fontes e as bibliográficas xa foron utilizadas, co cual vai me permitir saltar máis algunha diapositiva. A proposta que me fixeron de título, que eu non me debería ter posto, se me preguntan que eu puxera isto de orden e desorden no espazo forestal, pero unha vez que me propuxeron, pareceume suficientemente interesante para mantelo aí, independentemente que intentaré achegarme o máis posible de maneira máis modesta e sincera a unha problemática tan complexa como esta. E xa puxen aquí esta foto do cubo de Rubik, porque, bueno, eu pasei boa parte da miña infancia intentando resolvelo, bueno, conseguín algunha cara de vez en cando, mas sempre foi unha proba bastante difícil que combinaba a precisión, a estrategia e a complexidade de ter moitas caras e moitos cores distintos. Eu creo que boa parte do que vou falar ten que ver con esta imaxe que estou intentando mostrar. Mais ou menos tentarei enfocar a miña presentación nestes puntos, tentarei falar da nova xeración de lumes, bueno, pois porque é o que dá título, é o que me dá a pé a empezar a falar, pero despois tentarei falar do que, do onde e do quen. Eu creo que esa é a parte que máis, digamos, vai ir no que ten que ver co título. No que atinxe a nova xeración de lumes, empregando a mesma imaxe que dá pie ao tríptico, que fixe un bombeiro forestal en Vieira de Leiría, bueno, pois trouxen a clasificación que xa se citou esta mañán de Mark Stelnow, o que deu pé un pouco a toda esta filosofía da sexta xeración de incendios forestais, exclusivamente, pois tamén un pouco ca idea de que se está a ver unha cousa nova, en que está a consistir. Me parece interesante este gráfico porque un pouco vai mudando de escenarios de continuidade do combustible, onde ademais empeza a haber cada vez máis combustible, e se transforma tamén en velocidade. A velocidade, ademais, según vai acumulando o combustible, continuidade, velocidade máis intensidade. Despois aparece a problemática da interfaz, xa, digamos, xa non é un lume exclusivamente forestal, sino que está chegándose a áreas urbanas.
E, bueno, cando se falaba da quinta, era cando se decía que había simultaneidade de grandes incendios que xeraban colapso na capacidade de resposta, cosa que xa tamén sufrimos e vimos, xa non é un problema de como defenderse dun incendio, sino como estar en 2, 3, 4 sitios onde a actuación dos medios é prioritario. E despois se fala que a sexta é aquela que ven inducida polo cambio climático e, ademais, xa non só é influído pola meteoroloxía, sino que a seu mismo lume está influindo a meteoroloxía a escala regional. Xa non é exclusivamente na mesma área do lume, sino un pouco máis extensa. Eu, obviamente, non teño nin coñecementos ni a capacidade suficientemente científica de expostar se realmente estamos na sexta, pero xa na quinta e na cuarta xa me recoñezo bastantes veces. Co cual, un pouco estes síntomas xa empezamos a percibilos independentemente de que fagamos a taxonomía das distintas xeracións ou non as fagamos. E o que sí que está a pasar é que empezan a aparecer comportamientos extremos dos lumes forestais, algúns deles de tipo convectivo, nomeadamente este ano, pois o exemplo máis claro era do de Pedrogao en Portugal, onde, bueno, pois todo apunta, ademais o relatorio feito a petición das institucións portuguesas levan a definir este comportamento extremo como un piro-nimbo-cúmulo que xera unha serie de downburst e unha serie de problemas dificilmente predecibles e con unha enerxía moi superior ao habitual, ou fenómenos como pode ser a mera existencia do Ofelia, que supón circunstancias non coñecidas que o que xeran é unha circunstancia climatolóxica absolutamente desproporcionada. Vense xa un ou outro, xa os vemos os dous, os vimos prácticamente en primeira persoa, e un pouco que nos levaría é que cada vez máis pois este gráfico, dende a primeira vez que o vira cando estudiaba, cada vez ten máis segmentos hacia esquerda. Xa non nos quedamos con moi alto, nin severo, nin extremo, xa nos vamos a que, de algunhas maneiras, ímonos enfrentar, ou temos o risco certo de enfrentarnos a incendios catastróficos. Non sabemos cada canto, digamos algo que outras ramas da ciencia van ter que intentar predecir, pero que está claro que xa os vemos que existen e cousas que antes veíamos que era de outros países ou outras latitudes máis lonxanas, pois xa os podemos ver relativamente perto de nós e ás veces demasiado perto de nós. Que é o peor da crise de outubro? Personalmente, é a primeira vez que eu tamén sufrira en primeira persoa como montes dos que coñezo a xestión, nos que eu colaborei ca xestión nos últimos 20 anos, que eu creo que estaban facendo un bo traballo, mesmo preventivo, foron asolados polo incendio, que, por decirlo así, a crisis foi bastante indiscriminada entre quen facía boa xestión e que facía mala xestión. Incluso os núcleos rurais máis ou menos nunha situación e outros que estaban no caos absoluto ao redor. A intensidade foi tal que foi bastante indiscriminado. E o problema de todo isto é utilizar eso como unha enseñanza que vai dicir, no fondo non merece a pena facer nada, porque a intensidade que se van desenvolver agora é tan grande que non vai facer ningún tipo de diferencia entre o que fai unha cousa e o que fai outra. Eu persisto a tomar esa determinación e boa parte da miña intervención ven por aí. Isto é no entorno de Leiría. No entorno de Leiría, un das matas que arderon, a Mata Nacional do Urso, levaba a gala ese cartel que estaba na entrada, que era 120 anos do ordenamento e 700 anos de historia, e o 50% ardeu no mes de outubro. Podemos querer tomar, digamos, a conclusión ao revés, é dicir, mesmo os sitios que poderían facer de unha historia máis longa de ordenamento e de xestión foron pasto das lapas. Xa digo, eu me resisto a facer eso porque noutros casos non o faríamos. Tampouco é moi diferente esta imaxen desta outra. Esta escala Richter, todo o mundo coñecemos ben, cando temos que falar ou oímos as noticias dos sismos. E, obviamente, a conclusión é que estamos nunha falla que pode xerar sismos de 9. Creíamos que non, que estábamos fora dun risco sísmico máis aló de 3, de 4, pero estamos, a efecto de incendios forestais, nunha falla que pode xerar riscos de 9.
os sitios que viven nunha falla de riscos de nove non deixan de lado a prevención do risco, porque mesmo cando o terremoto é extremo, hai que ser capaz de, ainda que hai unha destrucción, se poda salvar a xente dos edificios, hai tempo de evacuación, e, sobre todo, antes de que chegue o incendio de nove, vamos ter moitos incendios, ou moitos, neste caso terremotos, de 2, de 3, de 4, de 5, e se non estamos facendo nada, xa vamos ter a destrucción aquí. Incluso no caso dos incendios, os nosos terremotos de 4 poden pasar a ser de 9 se atopan as condicións especialmente favorables. Nos terremotos non influímos, pero nos incendios sí. Co cual, eu non sacaría a conclusión de que nestos eventos extremos son absolutamente indiscriminados, non hai nada que facer, mesmo sacaría a conclusión de que, aínda que podamos esperar eventos derivados de efecto de cambio climático e outros factores dos que falaremos agora podan chegar a ser extremos, é a mesma razón pola que temos que ter os deberes feitos, mesmo a que haya daños cando ocurran eses incendios extremos. É un pouco a idea, porque nestes meses eu atopei moita xente, incluso mesmo propietarios forestais afectados, que decían, no fondo, non pagaba a pena facer nada. Eu creo que ese é o risco máis grande que nos vamos a topar agora. O abandono do queimado, sobre todo da xente que o estaba a facer ben, e mesmo que eu chamo o incendio en verde, que é o veciño do que lle queimou, asumir que non merece a pena facer nada, é comportarse como se lle hubiera ardido. Vou tentar falar de que, digamos, a determinado tipo de xestión, e sobre todo a ausencia dela, é un risco adicional, e, por tanto, o que non nos podemos permitir agora é sacar a conclusión errónea. Estamos encima dunha falla que pode dar terremotos moi grandes, creíamos que antes non estábamos, pero temos, precisamente por eso, que estar preparados para sobrevivir a eles, mesmo que causen danos cando son tan extremos. É un pouco parte da filosofía que vou intentar transmitir hoxe. E que podemos facer? Hai diferencia do que facemos ou non facemos. Este é un caso que tomei tamén de Mark Castelnau, do incendio de Kilmore Gap, 173 mortos no ano 2009 en Australia, no cual marca o que é a intensidade do lume, as horas, digamos, do día do que ocurriu o lume, están as condicións climáticas, vemos que son condicións climáticas extremas, 42 grados, 9% de humedad relativa, 60 km/h de aire. Este é a enerxía liberada en función da cantidade de combustible disponible que atoparía o incendio. Esta liña amarela é a límite do ataque directo ao lume, uns 4.000 kilovatios por metro lineal, e este, os 10.000, suele considerar o límite do ataque ampliado, cando xa vamos con outro tipo de maquinaria, mesmo medios aéreos, etcétera, que son 10.000. O que está claro é que nese lugar, naqueles sitios onde había cantidades de combustible disponible por encima de 5, 10, 15, 20 toneladas, 15, xa os gráficos, e mesmo no caso de 30, chegan uns valores inabarcables polo ser humano. Por tanto, teóricamente deberíamos ter que ser capaces de manter o máis baixo posible esta intensidade, mantendo, entre outras cousas, a cantidade do combustible disponible o máis baixo. Bueno, esa é unha das cousas que podemos facer, é unha das medidas que podemos utilizar nos nosos edificios para facerlos algo máis sismo resistentes. Neste caso, no noso medio, para facerlo algo máis tolerante a nosa seguridade e a propia seguridade do medio no futuro. Unha clave é a cantidade de combustible, pero non exclusivamente un problema de cantidade, é un problema tamén de disponibilidade. Traigo esta foto, que son dous mostras de papel, neste caso de periódico, da mesma cantidade de material dispostos, un en bolas e outro directamente en pliegos. Obviamente, a súa capacidade de arder, todos sabemos que é moi distinta. Bueno, pois no combustible forestal ocorre o mismo. Non só a cantidade de combustible disponible que haya, senón como estea disposta, vai variar moito o comportamento do incendio. E mesmo incluso, dentro deses valores catastróficos, ainda vamos ter unha diferencia notable. E aquí ven algunhas dos parámetros que se poden mirar para definir esa propia estructura. Logo, cantidade, temos estructura e tamén tipoloxía. Pois trouxe aquí exclusivamente como recordatorio, porque xa José Antonio Vega falou desta publicación de combustibles forestais, que ademais demostra
que non é trivial o falar dos comportamentos dos distintos combustibles si un grupo suficientemente bo de científicos e numeroso teñen que definir 150 modelos para Galicia. Realmente non é trivial, non é tan fácil tomar un xuizo sobre o combustible cando hai que clasificarlo en 150 casos. Bueno, pois, que combustible, canto temos e como está disposto son factores que van facer cambiar algúns dos parámetros do lume, mesmo incluso en casos catastróficos. Logo, que podemos facer? Tentarei responder aquí con unha serie de ítems sobre os aspectos que den de a silvicultura, e no fondo, é a asignatura que eu estou impartindo na Escola de Enxeñería Forestal, e me dediquei, normalmente sempre fui un suxeito sufrinte dos incendios, non traballei nos incendios, pero sufrín e tratei de cultivar, neste caso, superficies forestais da maneira que foran menos afectadas por ele. Que poderíamos ir facendo? Reducir o risco de ignicións. Xa falamos que moitas teñen que ver directamente por o ser humano, por distintas motivacións, pero tamén as accidentais, hai liñas eléctricas, hai ferrocarrís, hai accidentes de fauna coas liñas eléctricas. Bueno, o primeiro que sería cantos menos ignicións tiñamos, mellor. O seguinte sería intentar, na medida do posible, separar a nosa masa forestal ou espazo forestal da proximidade das zonas de risco de ignicións. Durante un tempo, os vertedoiros eran unha fonte clara e permanente de lumes forestais. Sempre intentábamos, na medida do posible, separar e ter unhas faixas de seguridade, precisamente porque de aí surxían lumes. Ese é un tema que se mellorou bastante, o tema dos vertedoiros, pero hai outros, a propia liña eléctrica ou a propia ferrocarril. Que haya menos ignicións e que, por decirlo así, a nosa masa forestal este o suficientemente separado dela. E despois imos traballar dentro da masa forestal, eu dibuixei esa elipse verde, intentando cambiar o tipo de combustible, intentando baixar a cantidad de combustible disponible. E como baixamos a cantidad de combustible disponible? O combustible disponible é aquel que está en condicións de arder. Normalmente, un piñeiro de 40 centímetros, o seu tronco non está en disposición de arder. O que está en disposición de arder normalmente suele ser o combustible máis fino e, sobre todo, aquel que está morto. A cantidad de combustible fino, canto máis fino peor e canto máis morto peor, é un factor. Que a masa este sana vai facer que haya menos combustible morto, que a competencia entre as masas, que haya menos árboles mortas, a cantidad de matorral. Podemos traballar de algún xeito que a xestión, ou que unha boa xestión forestal, na cantidade de combustible. E na súa disponibilidade, nos termos que estaba a falar, e na súa estructura. A súa estructura ten que ver un pouco pois o que ten que ser a separación entre o suelo e as primeiras ramas mortas, se están ou se non están, a separación entre distintas masas forestais de distintas características de inflamabilidade, etc. Eso podemos facelo. Obviamente, isto é o que, en condicións catastróficas, non sempre funciona ou supón unha gran diferencia. Probablemente, en primavera, empecemos a detectar esas diferencias. Aquelas que tiñan unha determinada tipoloxía, ainda que foran afectadas, vanse a recuperar moito mellor que aquelas que non a tiñen. Eso o vamos a topar seguro. A día de hoxe temos a sensación de que a intensidade foi tal que non respetou. Pero eu creo que sí que no fondo algo tamén valeu. O seguinte é xerar discontinuidades dentro da nosa masa forestal, que serían os tradicionais cortalumes, pero tamén aproveitar as propias valgadas, ribeiras, buscar a maneira de xerar discontinuidades, porque a homoxeneización do combustible, no fondo o lume non deixa de ser unha reacción en cadena, pois obviamente o que vai facer é acelerar e intensificar o lume se atopa circunstancias favorables de maneira moi homoxénea durante moito tempo. Pero xa fora do que sería o monte da nosa xestión, fora cal fora a súa superficie, haberá que facer outras cousas, e moitas desas se falaron, e ás veces son máis efectivas nos termos dos incendios máis intensos. O seguinte sería xa non mirar o que sería a superficie baixo a xestión, neste caso, falo en primeira persona, baixo a xestión que eu podería levar, sino que ocorre no entorno. Cales son as discontinuidades no territorio, xa non de tanto de evitar que o lume circule polo meu monte da miña xestión, sino polo que circule polo territorio na maneira na que estamos vendo. E o seguinte xa sería ver, digamos, como reducimos o efecto que ese lume vai xerar nos puntos do noso interés, normalmente as zonas habitadas ou outros elementos. O seguinte sería buscar, mediante a xestión da vegetación forestal, a autoprotección dos elementos, normalmente poño antrópicos,
pode ocurrir que houbera elementos a protexer que non o foran, un rodal selecto dunha determinada especie, un hábitat protegido, se un elemento que queríamos protexer dun lume que pudiera vir de fora, pero en xeral, sempre que estamos falando desto, e máis despois das crisis que vimos, estamos pensando nas casas, nas infraestructuras, en elementos antrópicos que queremos protexer. Non sempre nos poñemos o auto, é dicir, que seamos capaces de protexelo os que vivimos buscamos que alguén venga e nos protexa, pero creo que ese é outro dos elementos que poderíamos traballar precisamente para minimizar estes riscos e, sobre todo, as súas consecuencias. O seguinte sería axuda ao combate. Moitas veces estamos confundindo a prevención ca axuda ao combate, non é exactamente o mesmo. Unha cousa é previr que o incendio se estenda máis ou menos ou que comece, e outra cousa é permitir que a determinados puntos estratégicos no que os servicios que podan ir a extinguilo podan facer, digamos, os puntos digamos, de combate directo. E tamén temos que empezar a traballar como a xestión ou a determinada xestión de masas forestais pode ser unha axuda, xa pensando tanto na evacuación, pero sobre todo como confinamento, como que a xente, bueno, no caso de que volvan a aparecer estes, volvo a fazer a símil, estes terremotos de nivel 9, como defendemos a xente ben confinada ou ben evacuada, aí tamén moito que discutir, e como tamén, independentemente de manexar a vegetación, enseñamos, entrenamos a xente a contarlle o que ten que facer, tanto a xente como aos propios servicios responsables da súa seguridade. Pero, obviamente, se pode enfocar unha certa xestión forestal en determinados lugares para facilitar tanto a evacuación como o confinamento para a seguridade das persoas, xa non só para a seguridade dos elementos, sino para a seguridade das persoas. Por tanto, hai moito traballo teórico que poder facer precisamente nesa hipótese, aínda que teñamos incendios que podan ser, e xa o vivimos, de características moi intensas e moi indiscriminadas, estar en mellores condiciones para que os seus efectos sean os menos posibles. Eso creo que, además, debe ser un compromiso que debemos adquirir como sociedade. Xa non só por o xestor do monte, al final, me arderá ou non me arderá, que, digamos, o monte o lume que circula por meu monte vai amenazar o que vai vir despois, que pode ser un pueblo, unha infraestructura ou unha morte. A miña superficie forestal tamén pode axudar a minimizar o risco do que pode ocurrir aí fora, independentemente de que eu sufra prácticamente as mesmas perdas. Creo que xa parte da filosofía. E onde vamos a facer? No título viña o que é o espacio forestal, e creo que é unha das cousas que debemos que empezar tamén a revisar, porque se un colle a definición do espacio forestal que hai na Lei de Montes, que é un monte? Según a lei, necesita toda esta letra para intentar entendelo e mesmo ao final non acaba tendo moi claro o que é e o que non é. Tradicionalmente a definición era, bueno, pois se non é agro ou está construído, é monte. Ahora mismo a evolución das leis, que ademais cada vez tentan ser máis detallistas, pois a veces pérdenos e veñen toda esa definición. Bueno, gustaríame moitas veces retar a alguén a que intente, sobre un plano dun concello que quera, definir o que é monte e o que non é monte, en termos administrativos. Isto está xerando problemas, porque calquera política que queramos facer sobre o monte terá que aplicarse sobre o que é monte. E ás veces hai moitas cousas que nós creemos que é monte e non é administrativamente e viceversa. Igual eu creo que aí deberíamos empezar tamén a traballar un pouco de claridade, porque, como acto seguido vou decir que hai que intentar ordenar os usos, primeiro vamos ter que ordenar as definicións para saber que lle asignamos a cada cousa. Non me vou parar, estou seguro que xa estuveron mirando, que non coñece a definición, e xa estuvo intentando facelo. Se eu pasara a páxina e fixera preguntas, pois sorprenderíamos do difícil que é intentar definilo. Logo, esa definición de espazo forestal, do que estábamos falando do orde ou desorden, ten desorden a súa propia definición. E, por tanto, boa parte do seu desorden tamén ven polo mal ou polo raro que está definido de alguma maneira. Eu vou falar un pouco da ordenación forestal, máis que nada porque é un termo que normalmente os forestais utilizamos, e mesmo unha asignatura específica de ordenación de montes, pero que é unha palabra que, bueno, cando se aprende inglés é un false friend, ¿no? É un amigo, esa palabra que traduces directamente, que crees que entendes o que é, e non é. Unha cousa vai ser a ordenación de montes, como unha disciplina que a súa seiva, sobre todo no caso de Galicia, e outra cousa que estamos falando do territorio forestal ordeado ou ben xestionado, que é outra cousa. A definición, por exemplo,
do Dicionario da Sociedade Española de Ciencias Forestais, que xa que José Antonio dixo que estou na xunta directiva, veño a falar do meu libro. Bueno, a Sociedade de Ciencias Forestais sacou un dicionario de termos forestais e definiu, por exemplo, ordenación e xestión destes dous xeitos, non? Ordenación, análisis, diagnóstico, planificación, actuaciones para conseguir máxima rentabilidade sostida, económica e ecolóxica dun recurso, conservación, e despois ven o termo en inglés management. E cando define xestión, di administración dun monte, management. Bueno, pois, aínda que parece que é sinónimo en inglés, desde logo en castelán non ten ninguna similitude unha cousa da outra. E normalmente sempre vimos, pensando na ordenación como unha disciplina que os meus antigos compañeiros definiron en unha realidade que era a xestión de montes públicos de unha determinada dimensión e que entendeuse como un valor en sí mesmo. Entón, se fala de que o índice, o porcentaxe de monte ordenado en Galicia, ordenado pensando en que conta con un proxecto de ordenación, é moi baixo. Eu sempre, nesta tesitura, prefiro a xestión que a ordenación. É mellor sempre unha xestión mesmo sin ordenación que a ordenación que meramente un exercicio literario que non leva a ningunha consecuencia sobre a xestión directa. E cando se intentaron traer conceptos de outras realidades forestais a un sitio como Galicia, pois obviamente non facía ningún sentido en unidades territoriais tan pequenas falar do proceso e das instruccións e como habería que ordenar o monte. E, por tanto, sempre tuvemos unha eiva e unha disonancia entre o que decía a legislación, que ten que contar cun plan de ordenación, e o que estaba pasando na realidade. Hai moito monte ben gestionado que non ten plan de ordenación e moito monte que ten 2 ou 3 plans de ordenación e ninguna se executou ningún. Por lo tanto, aí sí que faría esa idea. E ás veces equivocámonos tamén ca filosofía da ordenación. Ten que ser algo, o espacio forestal perfectamente definido, con equilibrio das súas clases de edad, con distintas... Bueno, isto é unha zona de eucaliptal, prácticamente zona de Ortegal, se non me lembro mal. Aí está a ortofotografía e o parcelario. Vemos, bueno, pues, esas tenzas que non dá a anchura da liña para ocupalas, así me refiro, xa son absolutamente demenciais. Aí temos unha corta, un pouco dunhas das parcelas máis xeitosas, de eucalipto. Se eu fixera isto e trouxera de fora algún experto forestal en outro sitio, diría, isto é unha silvicultura próxima á naturaleza. Superficies de cortas pequenas, diversidade de edades. Se alguén se pensara que todo isto fora do mismo propietario, a xestión sería non moi distinta, ainda que as especies si o sexan, a que se pode facer en lugares como Eslovenia ou a Selva Negra, onde as superficies se corta, se están falando de entre sacas, se corta menos de media hectárea. Bueno, mesmo nós, incluso nos eucaliptos, o normal é que cortemos menos de media hectárea porque non temos máis. Do punto de vista do paisaxe, o noso traballo é, digamos, o que noutros países chamanlle silvicultura de detalle, de próxima naturaleza ou de selección, e obviamente un canadiense diz que isto é unha corta matarrasa, cando eles cortan 100 hectáreas de golpe, bueno, din que iso dá para poñer aí o tractor, que non dá para máis. Entón, ás veces, a nosa escala tamén cámbianos determinados aspectos. Eu digo porque se alguén me dixera ordenar isto e ordenalo dunha filosofía, digamos, meramente planificadora, e mesmo que a mesma especie, non vamos a falar agora de distintos cambios, poderíamos atoparnos isto, onde hai claramente unha infraestructura, unha área de prevención de incendios, mesmo incluso podemos dedicarlle o 20% a recuperar outras especies, porque no fondo ten unha superficie de gestión tan grande que podemos facer, pero claramente isto xera outros problemas. Logo, ás veces, cando estamos falando de ordenar o espacio forestal, e asumimos, entre comillas, no minifundio, foi un pouco un castigo que temos que non nos deixa ordenar, pois eu tento contrapoñer con isto, porque isto non é mellor, pero está máis ordenado. E mesmo é máis fácil negociar con un propietario que tuvera 10.000 hectáreas que deixara as faixas de seguridade das casas. Ese sería un atraso. Do meu punto de vista, ten moitos máis problemas ambientais e sociais que o modelo que nós temos. Mesmo no caso de que incluso o mesmo modelo leva, pois, moitas parcelas ou algunhas destas estarán abandonadas. Eu creo que a nosa filosofía de ordenación do espacio forestal ten que partir da nosa realidade, partir das nosas eivas para solucionalas, pero tamén partir das nosas fortalezas.
porque a madeira que saliu desa pequena superficie compite no mesmo sitio que a que saleu do outro sitio que vemos. Vale, outra filosofía de ordenación, porque se quixéramos ordenar de maneira matemática fría e planificadora, e mesmo puñendo de acordo a todos, o mellor serábamos unha superficie non tan favorable como a que temos, ou non con tantas oportunidades do punto de vista social ou ambiental das que temos. Eu creo que isto tamén é unha reflexión a facer. Bueno, a Xunta, despois da Lei de Montes, tentou adaptar, desenvolveu unha serie de instrumentos pensados xa para superficies máis pequenas, un pouco para mellorar a documentación sobre a xestión dentro da filosofía da ordenación. Tentamos un pouco facer unha mellora. Eu creo que a mellora estaba ben encaminada, pero como todas estas veces, o que non se sigue morre. É dicir, eu creo que no seu momento esta iniciativa non foi mala, pero a día de hoxe non teño moita noticia de que estea funcionando. Por tanto, bueno, volve a ser outro par de páxinas gloriosas no diario oficial, sin efecto real sobre o territorio. No fondo, o que buscaba é que mesmo en superficies pequenas, pois fora o propietario o que se manifestara xestor e dixera como iba a xestionar. Mais que andar con métodos moi raros de ordenación, é unha declaración de intencións e de responsabilidade sobre o que ocurriría aí. E creo que eso sería un avance relativamente claro. Como funcionou a nosa ordenación, neste caso con plans? Bueno, pues esta evolución, tenemos, digamos, oficialmente 226.000 hectáreas en Galicia con plan de ordenación. O gracioso que o mesma Administración Forestal xestiona máis de 300, co cual quere decir que, ainda que todas foran da Administración, non todos os montes que xestiona a Administración Pública están ordenados administrativamente con este rexistro, o cual xa empeza tamén a preocupar un pouco a ese respecto, porque como nos legitima eso para pedir a un propietario que faga un proceso de análise e de compromiso da súa propiedade sin ni siquiera a propia xestión pública o está a facer. Eu creo que ese é outro dos aspectos que tamén temos que cuidar. E boa parte do xestionado forestal está aquí. Este é un traballo que fixo Isabel Ábalos, unha alumna miña, sobre un patrimonio forestal familiar. Non era pequeno, eran 12 hectáreas, pode ser un propietario relativamente razonable, obviamente moitas parcelas delas, e o que fixemos foi un análisis concienzudo de todas e cada unha das parcelas, a súa situación administrativa, escritural, un traballo que é magnífico. Isabel, a verdade que fixo un traballo enorme. Desde ese patrimonio que a propia familia entendía que era forestal, algunhas das parcelas, estas que están en amarelo, eran parcelas solo de producción agropecuaria. Teóricamente, xa non eran monte, ca definición administrativa que ten, e, por tanto, bueno, pues xa o excluímos do resto do análise. Dous eran urbanas, estas dos azules, estaban catalogadas como urbanas urbanizables, e tamén as sacamos dos azules, e quedámonos estas verdes, das cuales moitas delas estaban en servidumbre de dominio público de aguas, servidumbre de policía de aguas, creo que incluso mesmo había algunha en servidumbre arqueolóxica. E aplicando as exigencias da legislación en canto a distancias, bueno, pues fomos aplicando entre todas e cada unha das parcelas, todas e cada unha das obligacións legais que ten o propietario forestal nas parcelas, e, bueno, todas esas zonas amarelas foron as zonas que tiña que excluir ou modificar gravemente a xestión por culpa de distancias. Algúnas, bueno, pues de maneira surrealista, como poden ser estas de aquí. Bueno, efectivamente, hai unhas distancias de carreteiras, bueno, o que ocurre é que esta parcela, bueno, pues, o normal é que xa se olviden dela a todos os efectos, bueno, algunhas outras neste sentido, e, bueno, pues algunhas, neste caso, pola mera existencia desta casa, obviamente, esta caería toda dentro da faixa de seguridade, por tanto, debería ser cortada. Sobre as 51 parcelas do patrimonio, aí ven unha mostra, pois as 12 hectáreas iniciais, tiñamos de posible uso forestal 8,6, unha vez aplicadas as distancias, tiñamos 6 para poder explotar, e despois tiñamos 2,5 en servidumbres administrativas, nomeadamente augas, co cual ao final tiñamos disponible para xestionar 4 de cada 12, aplicando exclusivamente a restricción que había. Vale, un exemplo relativamente palmario. Claro, aquí pasan dúas cousas. Se a persoa é moi cumplidora da lei, vai ter só o 33%, un tercio da súa xestión, e o normal é que olvide, abandone, trate de desfacerse do resto. E se non é moi curiosa, pois tentará seguir facendo igual en todas as 12 hectáreas, bueno, pois arriscando a non cumplir a lei, sobre todo se non lle veñen a multar ou a facer.
Bueno, pues isto é unha gota de auga no mar, pero creo que hai moitas gotas de augas destas e podría ser bastante representativo. Aquí vedes para cada unha das parcelas como, bueno, pues analizamos como era a súa propiedade, algunhas parcelas estaban en prediviso con xente da súa familia, estas que saen nesta tabla non o son, pero que tipo de servidumbre había, infraestructuras, policía de augas, etc. E a calificación urbanística, que era absolutamente desquiciante. Mesmo incluso, cando plans urbanísticos, fincas de menos de media hectáreas dividía pola mitad, cual non ten moito sentido pensando no orden, que é o que estamos un pouco a buscar. E, bueno, pues vedes aquí as distintas tipoloxías, cas súas distintas ordenanzas e cas súas distintas restriccións. Bueno, isto, ao fondo, é unha parte do desorden e do desorden que temos ahora mismo en Galicia. E o traí aquí a modo de exemplo. Isto que hai aquí é unha parte bastante significativa dun dos incendios de Vigo, que cando un pregunta que ardeu en Vigo, eu lle digo perímetros de protección arqueolóxica. Non sei se se ven, pero todos e cada un deses círculos. Este é o núcleo de Chandebrito, este é a estrada de Fragoselo, este é Coruxo, toda esta zona ardeu, é prácticamente toda o perímetro de protección arqueolóxica. Ese debería ser un dos seus principais usos, porque xa para eso os protexemos. Bueno, pues non escoitei a nadie dicindo que eso pasara, así que escoitei moita xente preocupada, obviamente, polo estado destes vestixios arqueolóxicos, que obviamente son importantes, pero non teño moi claro que vai pasar aí agora. É dicir, supoño que alguén cortará toda esta parte de propiedade particular, cortará madeira, será o que sea, pero no seu momento, e mesmo incluso queriendo facer prevención aí, probablemente hubiera sido bastante difícil, polo mero feito desta servidumbre, que ademais, hasta fai bastante pouco que o IET empezou a facer unha publicación máis ou menos sistemática desta información, era como xogar a buscaminas. Saberías que podría haber algo, pero realmente ninguén che había dito onde era e como podía afectar a túa finca. Bueno, pois, un dos incendios máis grandes de Vigo, ese que vimos contra o interfaz urbano, era, nomeadamente, solo de protección arqueolóxica. Creo que tamén é unha desas cousas que nos ten facer a pensar cal é tamén o desorde normativo que estamos a causar no medio rural. Non digo que non haya que protexelo, pero supoño que ten que ser artellado, pois, precisamente co fin que ten ese solo, que sería protexer os vestigios arqueolóxicos e axudar, neste caso, aos propietarios de terras, ou ben que ceden as terras para mantelos, ou ben que podan facer eles actividades que non vayan en contra deste interese que eu creo que é importante, máis nun sitio como que estamos, o Consello da Cultura Galega, é importante reivindicar e manter. E que, ademais, os montes son os depositarios de boa parte da arqueoloxía que nos queda. Mirando como é a ordenación do espazo forestal, e xa vemos que hai moitas eivas, pois voume seguir un pouco, isto vou pasar relativamente rápido, pois se falou moito, porque é a ordenación do territorio. No fondo, a ordenación do espacio forestal non ten ningún sentido se o espacio forestal, que acaba sendo subsidiario do resto das actividades, que unha vez colocadas o resto, o que queda é o forestal, non están ben ordenadas. Non ten sentido mirar para dentro, senón miramos primeiro para fora e sabemos como ten que estar ordenado o territorio. E, bueno, pois temos unha experiencia manifiestamente mellorable en canto a ordenación territorial e urbanística. Estos son dous capturas de pantalla do servicio que ten a Consellería de Infraestructuras. Estos son instrumentos de ordenación do territorio. Hai algún concello que ten máis de 15, neste caso en Mazaricos, un por cada parque eólico. Vale, aí sí que os fixemos. Tamén ocorre no Xistral. Hai moitos instrumentos de ordenación do territorio, porque hubo que facelos para facer o plan eólico. Vale. E despois temos a ordenación urbanística é absolutamente variopinta. 40 e pico concellos non teñen figura de ordenación e moitos deles teñen figuras de acordo a legislacións bellas. Este é un pouco tamén a situación, digamos, a nosa ordenación urbanística, na que, sendo un país no que o medio rural é unha parte importante do seu territorio, debería estar tamén ben inserido, ben encaixado, o que sería a ordenación do espacio rural. Bueno, pois, este é unha característica que pouco axuda a que o espacio forestal este ordeado, porque realmente é o que ven detrás do resto do orde. Se xa non hai orde previo, o espacio forestal obviamente vai herdar parte dese desorden e vai traer o seu propio. Xa se falou do traballo de Corbella e Crecente, non me vou parar porque xa Edelmiro puxo un resumen. O que sí que me quedaría é con esta cifra, que en esos 20 anos, o 40% do territorio de Galicia cambiou de uso. Estamos a falar de que o noso territorio é absolutamente dinámico.
efervescente neses cambios de territorio. E levamos moito tempo mirando para outro lado e deixando a efervescencia traballar pola súa conta. E, obviamente, os seus resultados non sempre son positivos, vamos a decirlo así, de maneira suave. E tamén citou ao traballo da profesora Chas co tema do interfaz. Efectivamente, temos unha importante parte do noso territorio nesa interfaz urbano-rural, porque realmente o concepto aquí é wild urban, pues, rural forestal, moi importante, e ademais, bueno, pues, se un levar aquí os lumes deste mes de outubro, atoparíase que efectivamente foi a área co interfaz máis complexo, aquela que foi máis afectada nesta crise. Flaco favor lle fai todo isto precisamente a tentar ordenar o espacio forestal si por fora o que tamén se percibe o que se recibe é o caos. E se queremos mellorar isto, xa como último punto, hai que pensar quen o vai facer. Porque mesmo que acordáramos entre hoxe e mañán cales son as cousas a facer, alguén ten que facerlas, e teremos que ver que cousas ten que facer as administracións públicas, o Estado, o quen proceda pola súa parte, pero moitas delas van necesitar o a xente que as faga, a xente, porque ao final, neste caso, a terra, despois de moitos anos de loitar, e mesmo ter que redimir foros despois de 3 xeracións, ao final acadamos a propiedade ou a posesión da terra, como mínimo, pois tamén acadamos a súa responsabilidade, mesmo que quen loitou por tela, ahora mismo os seus herdeiros non se preocupan por ela. É unha ironía que en menos de 100 anos pasamos de loitar a salir dun régimen feudal e poder ter a titularidade da terra a non saber que facer con ela e estar abandonando. É unha paradoxa da historia da que eu creo que tamén temos que aprender e que moitos, eu digo por a propia xente que está na miña familia, pois laianse moito da situación. Os que ainda teñen un certo recordo de primeiros do século XX, en que xa por escuitalos aos seus avós, pois non entenden como os seus netos desprezan pois aquilo que costou tanto tempo poder xestionar. Quen o vai facer? E vamos necesitar manos. Eu puxen aí un círculo vicioso e círculo virtuoso, non son círculos, máis ben son espirais. E o círculo vicioso é o do abandono. Bueno, pois tento mostrar esta foto porque isto é un campo de fútbol, a súa portería, perfectamente feita aí. E mesmo se un campo de fútbol está así, pois que non vai estar un monte, unha plantación ou mesmo calquera cousa. Este é un proceso que leva sendo imparable dende fai moito tempo. Ás veces empuxado, ás veces pola súa propia inercia. Eu teño unha disección do que é o proceso de abandono que tento representala deste xeito, cando me intentan que eu intente explicar como funciona o abandono. É un concepto un pouco hidráulico, como máis José Antonio foi profesor que deu esta hidráulica na escola que me toca dirigir agora, pois tento explicar de unha maneira hidráulica. Teríamos unha serie de depósitos de auga, que serían os propietarios ou a superficie. Estos serían distintos estados, neste caso, pois como é auga case de enerxía, os que están abaixo, os que están arriba. Toparíamos un silvicultor activo e probablemente, non me atrevo a incorporar outro tipo de actividades agrarias dentro deste análise, porque aí non sei, pero, bueno, do punto de vista da xestión forestal sería un xestor forestal activo, máis ou menos dilixente, que mantén unha actividade cercana e detallada sobre o seu traballo, pero que en algún momento, bueno, pois eso pasa a un estado de semiabandono. E polo medio, pois pode ser o absentismo directo, cada vez vou menos, o pai morre, xa o fillo xa non está tan pendente das parcelas como estaba o seu pai, sigue sabendo onde están, sigue facendo unha certa xestión, pero xa unha xestión moito máis alonxada. E mesmo que eu chamo abandono administrativo. Xa non merece a pena poñer no catastro o meu nome, non vai a ser que pase algo, xa non merece a pena que partamos os hermanos, o tal, e tampouco, bueno, máis ou menos levamos un po indiviso. Estamos a tomar unha serie de decisións que van hacia o abandono, hacia tener a parcela en termos forestais e, sobre todo, en termos administrativos nesta primeira fase, en peores condiciones que a tiña o meu pai ou o meu avó. E descendemos na enerxía. Temos aquí parte destes montes, pasan a estar neste outro estado. Teríamos o abandono reversible, é dicir, efectivamente, xa, bueno, pois o meu pai deixoume parcelas, algunhas xa non sei onde están,
pero, bueno, se as busco, ainda todavía as atopo, teño as escrituras, ainda teño un vecino que me pode dicir onde estaban, bueno, xa non fago nada, pero é reversible. Mesmo incluso nos peores casos, pues, teño moita necesidade, vou buscar a ver se había algo nas parcelas que aproveitar se necesito os cartos. Pero un abandono, xa non teño unha xestión directa e continua da parcela, pero podería revertilo. O mesmo podería vir un instrumento como Banco de Terras e permitirme a mí depositala aí e buscar outro xestor, ou mesmo vendelas, ou mesmo calquera outra cousa. Está abandonada, pero a día de hoxe é reversible. E teríamos o que é o abandono irreversible. Teño algo, non sei onde, non teño ninguna documentación, sóame que era por aí, é imposible, mesmo, aínda que o paguemos a precio de piso da Plaza Mayor de Madrid, non seríamos capaces de revertir ese abandono porque xa perdeuse totalmente a unión entre o titular e a súa terra, a súa parcela. Obviamente, canto máis este aquí e menos este aquí, mellor. E cada vez que queremos ir un paso para atrás, pois temos que poñer unha bomba e bombear, metendo enerxía, ao caso anterior. Obviamente, para deter este proceso, primeiro hai que cerrar todas estas villas de aquí. Primeiro, antes de nada, é pechar as villas, ou tentar que o fluxo descendente sea o menor posible. Porque cada vez que evito unha baixada máis, un peldaño máis, estou evitando despois ter que volverlo a subir se o quero mobilizar. E despois, teria que intentar ir bombeando, obviamente, este máis facilmente activable que este de aquí. Normalmente aquí podemos estar traballando, incluso mesmo, con instrumentos meramente privados e do mercado, é dicir, alguén quere comprar a finca, pero xa cando estamos aquí, fan falta moita máis enerxía. A nosa bomba ten que ser moito máis potente, ten que levar legislación, normativa, garantías. Bueno, xa estamos tocando delitos de propiedades e queremos revertir propiedades que xa non se sabe onde están e de quen son, se o miramos desde outro lado. E moitas veces a discusión está aquí. Que facemos forestalmente con isto? Eso non está esquecendo pois pechar estas villas, ou mesmo tentar bombear isto hasta arriba, tentar manter o que máis podamos arriba, despois nos preocuparemos co outro. Facer un triaje, como fan nos hospitais. Primeiro imos salvar os que podemos salvar, e despois xa nos preocuparemos dos que xa prácticamente non podemos facer nada por eles. E moitas veces acabamos discutindo medidas moi extremas, moi difíciles, e se nos pasan algunhas máis fáciles. Eu creo que este é un proceso, digamos, porque o abandono non ocorre de hoxe a mañán, e o forestal, moito menos, un pode ver unha granxa de vacas pechada a semana seguinte de que pechara, e pode darse conta que está pechada, pero unha masa forestal pode levar 10 anos sin actuación e non damos conta que xa está abandonada. E cando queremos facer algo con ela, non é posible localizar quen é o propietario. Bueno, eu creo que tentar establecer instrumentos específicos para pasos específicos pois é unha dos mellores diagnósticos. E o círculo virtuoso, conseguir que a xente faga. Pero claro, un dos problemas que temos que a xente faga é que a xente faga cos seus cartos e que a xente o que vai pedir é non perder moito diñeiro, aínda asumindo que moitas veces o que se fai forestalmente para perder diñeiro, ou ao menos ter unha recuperación baixa. Isto que é un cuadro absolutamente complexo, únicamente o poño a efectos ilustrativos, é un traballo feito pola Asociación Forestal de Galicia, que Daniel Rodríguez tuvo ben deixarme para que eu lo mostrara, onde eles analizaron decenas de diferentes modelos de silvicultura con especies, condicións, productividades, pendentes, e intentaron calcular, bueno, pues estes parámetros, fundamentalmente chegar a cal sería o rendemento de distintas alternativas forestais. Esta non é a tabla é esta, é dicir, non estou falando de decenas de modelos forestais que son estos, non me interesa cales son cada un deles, pero gustaríame reflexionar ao respecto. Bueno, xa os colores dan unha idea, pero máis ou menos fixen máis ou menos a clasificación do que sería a tasa interna de retorno, a rentabilidade do investimento forestal con todos eses modelos silvícolas que poderíamos facer. Bueno, temos os primeiros sobre un 15% de tasa de rendemento, que rapidamente baixa un 10%, vale, é dicir, xa 5 puntos xa os perdemos, hai moi poucas opciones que estén entre o 10 e o 15%, e despois vamos perdendo, pero a partir máis ou menos deste punto xa estamos traballando no cero, é dicir, se hai sorte e as previsións que se poñen cando se fai un modelo destos, que son precios futuros de a madeira, rendementos, etc., funcionan, pois empatamos o partido, tendo durante unhas decenas de anos o diñeiro parado, o cual, no fondo, é perder cartos.
En canto nos vamos un pouco máis aló, pois estamos perdendo. Puse aquí un menos infinito, porque obviamente rentabilidades infinitamente negativas podemos obter se non obtemos ingresos e só facemos gastos. Aí, hacia ese camiño, é infinito a cantidad de cartos que podemos perder. O seu análise é este. Mais ou menos podemos ver, bueno, pois hai moitas alternativas, pero hai moitas alternativas que xa están no límite moi difícil da rentabilidade. Seguindo un pouco o que decía Edmiro, alguén ten que pagar, é o mercado, ou é se o que queremos é que a xente, por os motivos de mellorar a estrutura forestal, aposte por modelos que están, digamos, nas partes baixas, e mesmo nos 2/3 baixos destas alternativas, pois é difícil que a xente os faga co seu único risco. E o que ocorre cando lle deixas facer unha elección, vai tender a intentar facer este tipo de aspectos. E ás veces hai algunhas alternativas que se impoñen no territorio, pero moitas veces se impoñen por incomparecencia, porque non fomos capaces de ter outras alternativas ou de compensar a elección noutras alternativas. Eu creo que é importante, porque ao final é o quen. Se que queremos que faga o titular ou alguén que venga a explotar esa terra do titular, obviamente estes números pois terán que salir ou directamente tenemos que desbotar esa opción e volver por outra. Bueno, sin ánimo de estenderme máis, e por acabar, esta é a parte do círculo virtuoso. Aquí xa estou esquecendo que é o abandono, estou falando de xente que é máis ou menos activa, máis ou menos dirixente na xestión, e se eu os puntuara por, estuviéramos de acordo en uns indicadores de bondad da xestión, vale, tendo en conta os factores que quixéramos ter en conta, se puntuáramos a bondade da xestión e a nota estuviera pois nesa F, pois, bueno, pois o normal é que houbera esa distribución máis ou menos acampanada, donde temos xente con moi boa nota, xente de alumnos aventallados, temos un montón de xente máis ou menos no medio, e despois temos aquí un vagón de cola, de xente que fai as cousas, ou que fai cousas que non cumplirían unha nota tan alta dentro desa xestión. Estamos falando de miles e decenas de miles de persoas con decenas de miles de casuísticas distintas. Logo, a aproximación ten que ser estadística. Ata agora o que estamos dicindo é non queremos que fagan isto, prohibímolo. E a curva non se move. Mesmo incluso, ás veces, algún destes pasa para cá, ante o medo de que el teña tamén unha prohibición posterior. Queremos que a xente faga isto? Exclusivamente pagamos por eso, pero temos moi pouco dinheiro, logo moi poucos poden entrar nesa línea. Se miramos esta tendencia e tratamos por separado estes tres casos, eu na miña aula teño xente moi avanzada, alumnos que teñen unha capacidade enorme de crecer como profesionais aos que eu estou comprometido en darlles moito máis do normal e darlles moitas máis alternativas, porque sei que hai xente que é capaz de facerlo con elas, teño un montón de xente que están no normal e o que se espera, e teño unha serie de xente que hai que axudar de outra maneira, e mesmo incluso ás veces hai que penalizar, bueno, porque ás veces os seus resultados non dependen da súa capacidade, sino do seu desinterese. Aquí ocurriría un pouco o mesmo. Se eu tento tratar da mesma maneira didáctica a estas tres familias ou a estes tres grupos, voume equivocar seguro con algún deles. Se eu estou preocupado porque a xente non ven a clase ou non estudia, e o único que fago é poñer tareas, pero só poño tareas aos que veñen a clase, obviamente cada vez menos xente vai vir a clase. Se eu cada vez saco unha normativa que exclusivamente afecta negativamente aos activos, aos que abandonaron xa non lles afecta. Non vou facer nada con eles, únicamente estou castigando os activos por os pasivos. Non sei se explico a analoxía. Bueno, pois eu o que quero, o que querería, sería conseguir desplazar esta curva o máis posible hacia, bueno, neste caso, hacia este lado, non? Que eu estou vendo na pantalla, o mismo estou equivocando, hacia este lado. Tería que intentar que máis xente vaya a estados avanzados de boa xestión. Obviamente, normalmente polo vagón de cola vou ter que utilizar medidas coercitivas, compensatorias, de ver se hai algún factor que o que está afectando ou como está facendo, e mesmo dar alternativas. O problema é que non podes vir a clase, teño unha moi boa bibliografía que ti podes traballar. Eu teño que buscar unha alternativa para conseguir mobilizar esa xente. Pero moitas veces vou ter que ir tamén de maneira coercitiva ou dar outra alternativa. Se non o queres facer ti, hai un banco de terras ou hai a posibilidade de un mercado onde hai xente que necesita a terra. Por tanto, debería buscar esas opcións.
Moita xente do medio, o que teño que formalos millor. Están activos, pero mellor non fan as cosas dun xeito ou de outro, por falta de formación, por falta de asesoramento, por falta de proximidade. Bueno, pois é a xente co que teño que traballar no que eu chamaría a extensión ou o traballo detallado a ese respecto. E a xente que está indo mellor teño que incentivalos a manter esa capacidade. Teño que tamén lanzar a mensaxe ao resto de que o que está facendo ben vai ter o meu apoio. Eu creo que aí é onde vamos ter que buscar incentivos indexados ao bo comportamento, non un café para todos. Dicir, o que o está facendo ben debería ter unha capacidade de ser incentivado. É un mensaxe para algúns destes subirse ao carro de arriba, se ademais lles estou dando capacidades de formación. Obviamente non me vou meter igual que meteu José Antonio o papel de investigación transversalmente, xa non os sumes, sino neste tipo de modelos hai que buscalos e diseñalos, e o círculo que chamo da espiral virtuosa sería ser capaz de mellorar, pues, evitando o desorden, mellorar o orden, mellorar a xestión no espazo forestal, movendo a curva, precisamente utilizando ferramentas distintas para casuísticas distintas, e non tratar de cortar unha liña especialmente grosa e indiscriminada a xente. Bueno, máis ou menos quero despedirme con esta fotografía. Foi indiscriminada a crise de outubro, pero este incendio de outubro en Salceda de Caselas, nun piñeiral aclarado, casualmente o que arde xusto que estaba dos árboles, porque foi o único que non foi triturado cando pasou a máquina a triturar os restos de corta, o que quedaran son os toxos que quedaban pegados aos árboles, pero ao lado o piñeiral está absolutamente ardido. Logo, efectivamente, foi indiscriminada, mas non tropo. É dicir, somos capaces de encontrar e de atopar sitios donde pois unha silvicultura, unha certa xestión millorou a resiliencia de determinadas masas ante o lume. E quero acabar exclusivamente lembrando este cubo. No fondo, o noso traballo en territorios concretos, porque ademais todo ese traballo que facelo ca infantería non se pode facer con dron, sobrevolando o territorio, digamos, moi longe, que traballar ca infantería, porque en lugares distintos, circunstancias distintas, as solucións son distintas. E, por tanto, bueno, pues a única maneira de ser capaz de resolver o cubo de Rubik é, bueno, pues levando un certo traballo de detalle, porque meramente movendo o cubo, eu o fixe moitas veces e non fui capaz de resolvelo. O meu irmão era bastante máis listo e quitaba as pegatinas e as cambiaba de sitio. Eso sería o que decía o profesor Salgueiro de, bueno, e se cambiamos a propiedade tamén o podemos solucionar. Moitas gracias. Gracias, Juan, por tu presentación, que ha sido realmente original. Has dado un enfoque distinto a la ordenación del que uno podía pensar y no sé, has presentado un trabajo muy, muy original y te lo agradecemos. Y la verdad que has tocado también los aspectos sociales y, bueno, muy, muy enriquecedora. Bueno, pues, si os parece, damos un pequeño turno de preguntas, cuando quieras. Paco, cuando tú quieras. Hace falta el micro. Bueno, moi ben. En primeiro lugar, parabéns, porque eu creo que o tema que trataches é o cerne un pouco de toda a problemática que temos en relación cos incendios forestais. Está aí, na estrutura do monte, non? Sin embargo, eu creo que tamén hai un tema que mellor non é tan importante, pero que é moi importante para a opinión pública, e que, curiosamente, despois de 4 ponencias, ainda non saiu, que é o tema das especies forestais. Eu estaba lembrando, mirando a Xosé Antonio, cando organizamos hai 30 anos, por mandato do Parlamento Galego, un congreso internacional, precisamente sobre a problemática dos lumes, que o tema, vamos a chamarlle estrela, era o tema das especies firofíticas. Acórdome a ponencia de Helen Grom, que estaba claramente centrada nesa cuestión, non? Creo que foi un exceso que centrar todo o tema dos incendios nesa problemática, non? Incluso eu entendo como fixeron no informe de Pedro Gallo, que me parece moi interesante,
xa non utilizar a especie como elemento discriminador ou de ordenación do territorio, senón o ecosistema forestal, no sentido de especie con mato ou especie con, é dicir, eucalipto con mato, eucalipto sin mato, carballo con mato, entonces utilizar o ecosistema máis que a especie en sí, que me parece que é máis acaído en relación con esa problemática. Entón, eu non me gustaría que neste coloquio, aínda que sabes que a miña opinión é bastante crítica en relación con isto, non saíse ese tema. Non tomáramos unha certa postura ou non debatíramos algo sobre esa cuestión que é moi candente e que sempre que falamos dos incendios na opinión pública moitos criterios e moito debate sobre este tema. Por tanto, creo que, aínda que o relativicemos, que a miña pregunta era en que sentido a ordenación, porque en definitiva é ordenar tamén o espazo, podemos contemplar, digamos, a discontinuidade, por exemplo, das especies, que evidentemente non podemos facer unha discontinuidade sobre un tablero baleiro, porque as especies teñen tamén as súas existencias, non podes plantar carballos en calquer sitio, non? Hai determinados sitios que onde se poden plantar e outros non. Bueno, esta cuestión, en definitiva, era o que quería formular para que non se nos quedase fora deste coloquio. Ainda que a mellor pode sair máis tarde, hoxe ou mañá, pero gustaríame que hoxe que falamos de ordenación forestal se tocase tamén este tema. Bueno, vou respostar. No fondo, independentemente de todo, sí que falei, puse un gráfico, digamos, simplificando dos 150 modelos de combustible no seu momento, puse un gráfico con decenas de modelos silvícolas nos que está o eucalipto, o piñeiro, as frondosas, etc. Tamén o fixe intencionadamente, o que non quería era señalar a lúa e estar mirando o dedo permanentemente. É dicir, prácticamente todo o que pude decir pódese inserir dentro do debate especies, ecosistemas, formacións, modelos silvícolas en canto a xestión, modelos de combustible e canto a risco. É dicir, hai unha serie de factores que é o que nos dá a posibilidade de decisión. Facía un pouco a broma, porque despois do mes de outubro, pois, supoño que a moitos tamén os pasou, chamou hasta o último medio de comunicación tradicional ou digital para preguntar por o tema dos lumes, unha opinión, había un director da Escola de Enxeña Forestal que nos conte, e un día chegando a casa, a miña filla me dixo, só estás a falar dos eucaliptos, todo o día falando dos eucaliptos. ¿No? Que todo o día me preguntan polos eucaliptos. ¿No? E facíamos un pouco a broma, de decir, sempre estás a falar dos koalas, co bonito que son os ornitorrincos. Sí, é verdad, pero os koalas son super xeitosos. ¿No? Pois aquí ocorre o mesmo. É dicir, moitas veces non estamos entrando realmente no fondo do debate, porque nos estamos quedando precisamente unha simplificación excesiva. Obviamente, do punto de vista económico, poderíamos analizar os modelos que teño aí, e non me interesa, hai moitos deses que están entre o 10 e o 15% teñen que ver co eucalipto, pero o eucalipto tamén está en algúns que está en menos 7%. Mesmo incluso, hai xente que está a plantar eucalipto e perder cartos, que é como levantarse polas mañanas, ir a traballar e perder diñeiro, para eso moito mellor quedar na casa. Eso tamén está a pasar. Por tanto, mesmo incluso do punto de vista económico, tampouco é fácil, e mesmo a xente ten ideas equivocadas sobre a rentabilidade do eucalipto, e a rentabilidade ou non de outras especies, e do tema da combustibilidade tamén. E ás veces teño visto casos de eliminación de masas de eucalipto sin posterior xestión despois, e ser sustituído por unha masa de matorral tamén pirófito, con uns problemas moito máis acaídos posteriormente. Eu creo que é moi difícil non chegar a acordos sobre os casos concretos, é moi difícil, digamos, moi difícil non chegar, é dicir, o máis normal é que calquera de nós posto sobre unha parcela concreta, xestionada ou non xestionada de maneira concreta, vamos ter moi claro o que é posible, viable, ou que teríamos que pagar para poder ser feito. Falado en xeral, é moi difícil que cheguemos a acordos, porque todos nos vamos a desviar no caso particular que coñecemos. Non estou escapando a pregunta. O eucalipto ten algunhas virtudes, o eucalipto está aquí e vai quedar. É dicir, a día de hoxe xa non é unha decisión a erradicación, digamos, do territorio. Non vai pasar. Caer na nostalgia, na utopía, creo que non procede. Tendo a ser máis pragmático. Hai sitios onde non debe estar, está, e hai sitios onde a súa existencia non xeraría problemas aínda que agora non este. Probablemente cada vez menos. E hai moitas outras cousas que poderían estar no lugar onde está o eucalipto. O problema é que se o que estamos buscando que sexa o propietario ou a familia que ten que investir os cartos,
pois, ás veces por falta de información, como eu dixen, e outras veces porque as súas contas pois non lle dan, pois toma outra decisión. Eu discutindo, traballei en tema de certificación forestal, no sistema FSC se plantexa un 10% de superficie de reserva dentro de zonas de superficie de plantación, e, por tanto, unha parcela desas pequenas deixaríamos unha fila para plantar aí uns carballos. Eso parecería que, se conseguimos sustituir un 10% do eucalipto por outras especies, parecería unha boa medida, pero sería inútil se o único que facemos é cambiar unha fila. Ás veces o problema é que no territorio, no paisaxe, realmente sexamos capaces de definir masas estables, diversas, de outras especies e con outras posibilidades. E a ventaxa é que temos un montón de terra abandonada, é dicir, determinadas políticas se poden levar a cabo sobre terra abandonada, donde, bueno, pois precisamente vai favorecer a diversidade, vai favorecer probablemente a resiliencia e a menor propagación dos lumes, e non lle van cargar exclusivamente a un propietario, unha familia que, por lo menos, feito de telo aí, sería o que teria que cubrir con todo. Porque o problema é que, se non damos unha alternativa, a alternativa fácil é, bueno, pois aí queda. Para vos, a día de hoxe, 9.500 parcelas no Banco de Terras, calquera que tuvera unha boa alternativa, pois tería un sitio onde, como mínimo, atopar algunha desas parcelas. E normalmente hai máis oferta que demanda. Seguro que hai moito que traballar todavía neso, pero eu creo que hai marxe de millora. Hai marxe de millora de sustitución de eucalipto e, sobre todo, presentación de outras alternativas. Ahora, se vamos aos números e pedimos ás persoas que teñen esa media hectárea que tomen outra decisión, pois normalmente están tomando a fácil. Decisiones individualmente intelixentes, que sería eu teño media hectárea metido no medio dun eucaliptal que vou ter, a menos isto me vai medrar, un conxunto de decisiones individualmente intelixentes fanos tomar decisións colectivamente desastrosas. E eso, digamos, sorteñan as políticas. A política de prohibición, pois cada vez que sale un globo sonda dicindo que se vai prohibir, o único que consiguió é que se duplicara o ratio de plantación. É dicir, mesmo a día de hoxe hai unha prohibición bastante severa de plantación en moitas áreas, que como se decidiu non cumplir, non vixiar, pois non funcionou. Mesmo conseguiu o efecto contrario, ahora ven quen desfai todo eso. Eu entendo que o tema das especies está no aire, é fácil, porque é unha aproximación hasta certamente algo, utilizando algo infantil, porque é algo primario, é algo básico, é isto ou non isto, pero a situación é moito máis complexa. Vamos necesitar obter algunhas rentas de un recurso que a día de hoxe xa temos, e o que tenemos que facer é gestionalo o mellor posible. Xa digo, o peor negocio que hai é ter eucaliptal defoliado, sin crecemento e sin viabilidade para entrar no mercado. Iso non vale para nada. Está xerando os persuizos sin xerar ningún beneficio. Eu creo que hai moito traballo de traballar sobre esas masas e non meramente complicar aínda aqueles que, aínda equivocadamente, a idea de hoxe están metendo diñeiro ou esforzo en manter unha parcela. Eu creo que hai unha gradación de como acercarse nesas políticas. Bueno, Juan, non quero monopolizar para nada o debate, pero felicitarte pola tua exposición. Deronche un título ben complexo, Orde e Desorde no espazo forestal, e o que teña que felicitarte pola tua originalidade en especial. Tiñas pouco onde buscar e buscache saiu extraordinario. Mira, eu, desde a miña humilde perspectiva de pura de formación profesional, chamoume moitísimo a atención a táboa que presentaches cos datos da Asociación Forestal de Galicia. Estou pensando neles, que escoitote outra vez, sigo pensando, vin que no ámbito máis positivo e máis optimista presentabas unha rendabilidade económica dun 15%. Pero un turno óptimo, entendo, simulado a 30 anos, pode ser? Pregunto. Non sei, porque vamos, non o mirei, pero poñe por caso, tanto podría ser, 30 anos? Non, probablemente aí o eucalipto vai a menos turnos. Sí, vamos a ver porque o temos aquí. Tentei non facer os cálculos, pero podemos mirar, teríamos 12 anos aquí. Para 12 anos. O primeiro eucalipto con 12 anos. 12, 16, 17. E ese é o que se correspondería con a rendabilidade dun 15%. Sí. Bueno, é a que calcularon eles, é dicir, é un traballo moi... Outro xeito de ler os datos é que, mira, ainda que nos pareza optimista o escenario, o CECAISO non é tan optimista. Todo depende se son prezos nominais ou reais, eu penso que son prezos nominais. E se son prezos nominais, durante 12 ou 13 anos a inflación é maior que a un 15%, ou tende a ser. Por tanto, depende, pero
tempo. Entón, o que te quería comentar, a información acumulada, é que, claro, dadas estas rentabilidades, non? Outra lectura dos datos é que tamén o mundo rural forestal nos está pedindo socorro. Bueno, antes decía que, cando decía o cero, decir, boa parte, en termos financieros, boa parte dos investimentos forestais non son rendibles, en termos estrictamente financieros. Pero unha grandísima parte. Mesmo incluso os que están a plantar, que sempre se digo, máis rendemento, crecemento rápido, máis avidez, por decirlo así, polo diñeiro, prácticamente está intentando empatar o partido. A diferencia que está a facer un propietario de unha parcela minifundista forestal non é investir, que é aforrar. É dicir, no fondo, é un peto que vai medrando aí todos os días, sábados, domingos, festivos, que cando teño unha necesidade, tampouco perecedero, pois obteño unha acumulación de rentas que se miro os cartos e o tempo e o traballiño que me deu, o mismo en termos financieros non compensa, pero de repente teño necesidade, teño uns miles de euros, nese caso, no pequeño porquiño aí na hucha, non? Está a funcionar así. Bueno, pues eu veño dun área onde incluso na miña familia funcionou así, vivín a reconversión naval no entorno de Ferrol, teño moi claro que parte da miña familia tiña algúns eucaliptos plantados, algúns piñeiros, e cal non teñía. No momento de reconversión e perder o seu posto de traballo no hosteleiro, era moi claro que sobrevivía mellor e o que acababa en situacións moi complicadas. Dicir, nós construímos o noso espacio forestal boa parte con esa filosofía, e con esa filosofía tomamos as decisións. E moitas veces, se vamos a un montón de modelos silvícolas que existen, mesmo con silvicultores activos, se botas as contas está perdendo cartos. Dicir, non é exclusivamente a única decisión, pero sobre todo unha decisión canto máis importante se vamos a filosofía que decía antes del mío, se non é directamente o titular da terra, aí ten que topar alguén que yo faga, o que realmente poda aproveitarse desa terra para obter unha produción. E as rentabilidades son as que son. Que ocorre? Que o sector forestal é unha cousa que ás veces non entendemos porque vemos a nosa realidade dos veciños, onde é moi parecido. O sector forestal en xeral é un sector onde o 50% dos recursos forestais son públicos no mundo. Claro, sí. E, por tanto, é un sector forestal que está provéndose dunha materia prima procedente de quen invirte ou mantén sin levar digamos, a conta financiera deses gastos. Nós somos unha excepción xunto con outros países, o que pasa que somos únicos que temos esa filosofía con unha estrutura de silvicultura familiar. A filosofía da xente que empeza de cero plantando algo a turno corto e plantar ocorre en países, por exemplo, do sur de Sudamérica e acaban sendo grandes empresas industriais. Entón, somos únicos que compartimos a maneira de facer a silvicultura de países forestais emerxentes ca estrutura de propiedade casi como de países nórdicos, onde a silvicultura é familiar. Non nos vale ningún dos dous modelos, e compartimos as ventaxas ou inconvenientes dos dous. Por eso, moitas veces tamén é moi fácil perder un propietario forestal activo porque está no límite do que é a economía. Xa para concluir, o que iba a decir é que se non hai sustentabilidade económica non podemos falar de outro tipo de sustentabilidade, nin ambiental, nin outro tipo de xestión, desde un punto de vista privado, que é o que ti falabas. Vale, gracias. Hai outra pregunta allí, parece, non? Sí. Dúas cousas. Eucalipto é unha situación existencial de Galicia neste momento. É dicir, hai unha situación existencial, sí, de crisis, de identidade. Hai cousas terribles que se están dicindo sin fundamento xa non técnico, sino digamos, filosófico ou de sabiduría. Ben, outra cousa, non sei se sairá, pero eu teño aquí que en Finlandia a biomasa forestal, perdón, a fitomasa, a mí gustame dicir fitomasa porque as follas mortas non é biomasa, son fitomasa. A fitomasa forestal primaria en Finlandia cubre o 17% da produción de electricidade de coxeración e é fonte de enerxía do 50% das súas necesidades de calor. Ben, eu hai 25 anos estiven en reunións con os grandes poderosos das eléctricas porque se empezaba a falar do emprego da biomasa, da fitomasa. Vos podo dicir que
marear a perdiz é pouco, non sei cal sería a expresión exacta para falar disto. Ainda non se lanzaran, agora parece que están lanzados en determinada, bueno, a coxeración xa hai tempo que está, non? Pero en canto a empleo da fitomasa como produción de electricidade, o calor, e tamén estuve no Adallarluz, na aventura da Adallarluz. Nós, estando subvencionamos o Concello de Allariz, estando Quintana de alcalde, tiña 3 anos para recoller 300 hectáreas para cubrir as necesidades de Adallarluz para a produción termoeléctrica, pero non empezou a cumprir, logo o segundo ano empezou a cumprir e tal, pero xa o segundo ano empezou a empregar cortiza de piñeiro e serrín. É dicir, os 300 hectáreas concertadas no concerto, no convenio, non chegaban. Ora é privada, a Adallarluz é privado, ten problemas, pero que é o que pasa? Tamén é certo que eu recibín, estando en activo, dúcias e dúcias de proxectos de concellos, proxectos tolos e delirantes de concellos para aproveitar fitomasa para producir enerxía. No Salnés había cousas verdadeiramente delirantes. Rexeitáronse, non? Pero este vieiro, este camiño xa definitivo que se pudera facer do aproveitamento da fitomasa, como están facendo outros países europeos, do norte de Europa e centro de Europa, pode facerse sin a resistencia e o freo do oligopolio eléctrico ou haberá unha fortaleza política que de algún xeito, en un momento determinado, diga temos tantas toneladas de fitomasa que están producindo lume, é dicir, esa entropía que está aí convírtese en lume a través dos incendios. Por que esa enerxía que está aí metida nesa fitomasa non aproveitamos de outra maneira? Penso que é un tema interesante, que hai persoas importantes interesadas polo asunto, e vos que estades na universidade agora, e pode haber algunha autoridade da xunta por aí, non sei se haberá algún, por aí, non sei. Pero non hai maneira de arranxar, de arrincar con este asunto. Xa digo, hai 25 anos eu topeime co muro do poder eléctrico, do oligopolio eléctrico, vin en primeira persoa o freo a esta iniciativa que se iniciaba, valga a redundancia, naqueles momentos. Gracias. Bueno, tentarei ser breve porque iso ten para facer unha xornada inteira. En Finlandia, a biomasa, o fitomasa que utilizan é madeira, non é toxo. Ainda que, como dicía unha persoa que coñezo, que ben desbrozados teñen os montes os finlandeses. Bueno, unha nevada bastante dura durante unha parte inteira do ano, ben nos viña para telo todo bastante ben desbrozado. Es decir, os finlandeses non teñen que desbrozar, e o que utilizan é un montón de subproducto da súa explotación forestal na xeración de enerxía. Es decir, ese é un caso, ás veces esas comparacións son duras. Segundo, a utilización de biomasa para xerar electricidade non é racionalmente eficiente. A utilización de biomasa é moito máis eficiente para xerar o calor. É posible que podas transformar unha parte do calor pola eficiencia das turbinas, etc., en electricidade, pero o obxectivo principal, se se utilizara enerxéticamente a biomasa, sería para xerar calor, que é moito máis eficiente. Ademais, se pode facer en instalacións moito máis pequenas e distribuídas, aínda que sean as nosas casas de cada un de nós. Aproximadamente debemos estar en cerca de 2 millóns de toneladas de madeira cortada dos montes para fins enerxéticos domésticos en Galicia. 2 millóns de toneladas. Non é un número despreciable, independentemente da que se xera despois ao largo da cadena de valor. E por último, vin moitos proxectos de centrais de biomasa, non vou dicir que non haxa outros que o fagan de outra maneira, pero sempre os que eu vin, a biomasa aparecía na fábrica de Milagro. Sea posta na fábrica tantos euros, a partir de aí fago o traballo de diseñar a planta de biomasa. Ese milagro no cual a biomasa aparecía limpia de polvo e palla, a un precio que o facía sostible sin pensar que había que ir monte a monte, minifundio a minifundio, tentando mercala
O primeiro ano me la dan gratis, o segundo ano vanme querer cobrar por ela porque estou facendo algo con ela, ao final eso vai ser de alguén, e ao final o que ocorre é que todos estes proxectos, cando se fan, acaban indo ao mesmo sitio, a mercar a madeira do que xa está vendendo para outro uso. E é moi difícil mobilizar o que temos abandonado ou esos desbroces, etc., que a máis teñen máis contido en agua e son máis enerxéticamente insostibles. Igual, é un círculo bastante bonito cando non te aproximas a él e que ten bastantes aristas cando te aproximas. Obviamente, eu creo que é unha parte fundamental do que hai que facer, pero non vale calquera cousa nin é fácil. A xeración das centrales térmicas actuais nunha porcentaxe para baixar a emisión de CO2, falo das Pontes, Meirama, etc., non? Xa non digo centrais, minicentrais eléctricas, non térmicas, pero en canto a xeración de vapor, é dicir, as centrais de carbón para baixar o emprego de carbón, parece que hai, eu teño aquí un libriño que recente que fala desto, non é... Bueno, se eu tuvera que estar nesta central e decidir como suministrar 500.000 toneladas de biomasa a miña central, porque aí estamos falando de grandísimas cantidades de toneladas, dende logo non estou pensando no toxo, estou pensando nos eucaliptos ou nos piñeiros, directamente. Muy bien. Bueno, una última pregunta, por favor. Adelante. Una penúltima. Bueno, entón, tiña varias cousas, aparte de felicitar a Juan, pero vou ir directamente logo a unha. A min chama a atención porque, sendo como eres un experto de primeiro nivel no sector forestal, sabes que non hai ningún peloteo. A visión que presentaches a mí resultou moi pesimista. Por un lado, eu saquei conclusións como que se aplicamos a cumprimento da normativa de prevención, sobre todo de control de vegetación, boa parte das propiedades non sirven para nada, é dicir, non se poden utilizar, e ademais nese cadro sobre o que xa comentou María, sai un panorama pesimista. Entón, eu gustaríame poder contrastar iso con datos que nunca teño encontrado, que cual é o nivel, o volume de formación bruta de capital, de investimento anual no sector forestal, que parte ven do ámbito público e parte do privado, para ver, porque con esas tasas de rentabilidade, é dicir, prácticamente non debería haber formación bruta de capital no sector. Entón, era un pouco esta apunte que me chamou a atención. E nese sentido, que dúas, tres medidas prioritarias tú consideras que serían necesarias? E conecto isto con unha... Eu teño unha opinión, porque claro, isto podemos, partindo dese panorama, un pode dicir, a única forma de solucionarlo é cun volume de fondos públicos increcendo para poder eso ser viable. O que sucede, volvo que eu comentei pola mañá, se son bens e servicios para o mercado, en principio debe retribuirlos ao mercado. O único, tenemos que justificar que hai outro tipo de bens públicos que vai asociado a iso. E nese sentido, eu teño unha idea moi simplificada, cada vez coa idade vou nas tendo máis, boa parte do dinheiro que se destina, dinheiro público, a investimento público no sector forestal en Galicia, seguindo para novas plantacións, agora só de superficies non agrarias, por lo menos en principio, e cunha porcentaxe de subvención que formalmente é do 80%, pero que na práctica acaba sendo 100%. Eu defendindo desde fai moito tempo que, dado que se trata dun investimento empresarial, se queremos fomentar precisamente separar o grau da palla, o que ten unha iniciativa empresarial, do que simplemente fai ese investimento, que era conveniente reducir ese nivel de subvención e concentralo na mellora das superficies arboladas. Entón, gustaríame saber a túa opinión sobre isto, pero, sobre todo, que medidas serían prioritarias ante este panorama que nos presentabas? Vamos a ver, aínda, digamos, o tema forestal, precisamente, boa parte da nosa silvicultura é unha silvicultura accesoria como segunda actividade de calquera outra cousa. Eso que axuda a manter boa parte de rentabilidades baixas porque, bueno, pois, antiguamente máis vencellado unha explotación agraria e agora vencellado a outra actividade laboral ou mesmo as pensións, é o que está, digamos, a actividade principal do ingreso da casa non é o que vende o monte é un complemento a maiores. E a formación bruta de capital casi todo é do orixe privado. É dicir, a aportación que ten as subvenciones de forestación sobre o conxunto da superficie forestal e a súa produción é moi cativa. Moi cativa. Ten moitas veces máis que ver, fundamentalmente a día de hoxe, casi todo só en comunidades de montes veciñais en mancomún. A maior parte da silvicultura particular está fora do canal das axudas públicas de PDRs, etc.
e sigue estando aí, é dicir, isto é como Galileo, sin embargo se move, está aí, ese está a mover. Medida primeira, mesmo os que nos decides que somos expertos isto, a día de hoxe non temos o diagnóstico ben feito. Por a falta de información e a falta de ganas en ter información, moitas veces temos un inventario forestal feito con uns criterios que non son os que faríamos para diagnosticar a nosa situación aquí, temos un traballo bastante malo, prácticamente ausente, sobre o grado de abandono de intervención sobre as masas forestais, para contrapoñer, pois, co que decías, aí 300.000 hectáreas, bueno, teríamos que ser capaces de estar unha metodoloxía e medilo, somos incapaces de valorar xa non só o modelo teórico, sino o modelo territorial, en función da zona onde este o modelo selvícola, a súa distancia aos centros de consumo, a súa accesibilidade, vai cambiar moito a rentabilidade. O que está pasando en moitos sitios se está cortando sempre nos mesmos sitios e se está deixando de cortar mesmo nos outros. O sector forestal así se move, para máis ten unha parte, digamos, de último bastión, é dicir, aínda que a veces pareza o contrario, cando a persoa foresta, mesmo unha parcela que foi súa, que viña da agricultura, non o foresta contra a agricultura, o foresta como último bastión de manexo do territorio antes do abandono. E ás veces, inmediatamente despois o abandona, o que xera un problema. É dicir, hai unha parte das decisións que toman os propietarios forestais que non están directamente vencelladas a rentabilidade. E do punto de vista das axudas, eu teño moi claro, e mesmo incluso eu son bastante máis partidario de traballar cos incentivos cara aos resultados que cas axudas. Unha axuda, digamos, ao final, estás axudando o principio do ciclo e vale para arrancar diversificación de especies, zonas onde o investimento inicial, que é o que pasa no forestal, investes todo ao principio, ou a maior parte ao principio, e tardas 30 anos en obter os resultados. Obviamente, eso financieramente é un desastre. Naqueles sitios onde has que apostar por alternativas que non son as sota caballo rei, eu creo que son as onde podería haber algo de incentivo na forestación. Pero a maior parte do incentivo ten que ver sobre o resultado, sobre a boa xestión, sobre a xente que se fai cargo dun compromiso dun modelo e que sobre os seus resultados económicos da súa explotación vai ter un incentivo a hora de tributar cando obtenen ese produto. Eu son moito máis partidario de facer eso e non de meter ao principio de ciclo as axudas, salvo en casos excepcionais que precisamente o cambio de políticas contra, por decirlo así, a realidade tozuda dos números. Por eso que o problema de todo isto, por eso a discusión ás veces das especies de si é blanco o negro, si ou non, é unha discusión estéril, porque a realidade está moi axustada, había, como era a canción, money is too tight to mention, ¿no? Es decir, o diñeiro está demasiado xusto para mencionalo, non nos dá moito marxen a facer moitas cousas. Eu creo que a primeira medida sería un traballo moi serio en poñer números económicos, sociais, cal é a idade media do propietario, cal é o grado de abandono e de non escritura nos testamentos das superficies forestais, que é sorprendente como a xente ven a facer a escritura e empeza a quitar parcelas porque xa non saben ni onde están e as quita do medio, que alternativa se lle dá a eso. Imos ter que facelo, é dicir, eu creo que o importante é ter o diagnóstico de día de hoxe, mesmo eu que intento chegar ao máis profundo dos números, aínda non o temos. E que temos? Pois un sector relativamente sufrido, que está sacando valor de cousas difíciles de sacar valor e con unha relativamente pouca intervención pública. O que se gasta o ano, tanto en forestaciones como en milloras, e cando millamos a milloras selvícolas, empezamos a quitar os desbroces dos camiños e cousas que no fondo están aí e no fondo teñen que ver máis ca defensa e prevención dos lumes que ca selvicultura en sí mesma, tampouco é tanto. E normalmente non soe ser nos sitios que están a producir valor para o mercado. Non sei se... Bueno. António. Não é uma pergunta, é só uma clarificação. O que eu propus há bocado não foi uma mudança de proprietários, o que propus foi que se discutisse o direito da propriedade a afetar o interesse e a defesa pública. Correto, é um pouco uma brincadeira. Só para acabar, é um bocadinho, não, mas de encontro àquilo que o João Picos dizia, que é preferível má gestão sem ordenamento do que ordenamento sem gestão nenhuma. E, portanto, é isto, temos que pensar um bocadinho. Muy bien, pues muchas gracias a todos. Vamos con la última sesión.